Xeneranse expectativas por moita xente ante este novo goberno de que todo se amañará, de que todo se resolverá. Mas nós non imos colaborar en criar expectativas que son máis froito do desexo, da ilusión e das actuacións reais do novo goberno. Por certo, que xa se desdí do que dixo, do que prometeu en relación coa reforma laboral. Precisamente, que vai facer o PSOE ante a xea de proposicións de lei que significan a derogación de moitas destas reformas que levan meses aprobadas no Congreso dos Diputados e que até agora se lle acusaba ao Partido Popular que as tiña paralizadas? Agora non valen os xestos, agora non valen os postureos, nin valen tampouco as excusas de que non hai o respaldo parlamentario para derogar a reforma laboral que hai uns meses o PSOE dicía que de inmediato chegado o goberno derogaría. É unha cuestión de vontade. De igual maneira que chegaron ao goberno por un acordo co que puxeron fin ao Partido Popular, entendemos que existe a maioría necesaria para acabar con as políticas do Partido Popular. E se non se produce esa derogación, estaremos ante un grande engano e ante unha grande fraude. Por iso, nós dicimos que non valen as reformiñas, non valen as maquillaxes. A reforma laboral debe ser totalmente derogada, e se non o fan, é porque están de acordo e que siga existindo esa brutal reforma laboral. Lembrade a reforma laboral de Zapatero, que nos levou unha folga xeral en setembro de 2010. A reforma das pensións, aprobada tamén, non só polo PSOE, sino tamén por UGT e Comisións, e que nos levou a unha convocatoria solitario de folga xeral en xaneiro de 2011. Que ninguén se confunda, que ninguén se equivoque, os dereitos non veñen nen do diálogo social, nin se conceden por ningún goberno, porque sí. Os dereitos conquístanse, os dereitos proéxense con movilización, con organización e coa contestación social permanente. E teñamos presente sempre en todo momento que o que estamos a viver é unha loita de poder, unha loita de intereses de clase confrontados entre o capital e o traballo. Por iso, un sindicato digno de tal nome ou está a servizo dos intereses da clase traballadora ou estará do outro lado, ou estará co poder económico, estará co poder político que vive de explotar a conxunto da clase traballadora. Se o novo goberno do Partido Socialista e a correlación de forzas parlamentares e políticas que fixeron posible ese goberno non anulan todas e cada unha desas políticas que roban e saquean a conxunto da clase traballadora, nos próximos meses, nós, como digo, retomaríamos esa convocatoria. Por derogar as reformas laborais que nos explotan e que nos precarizan, por conseguir avances reais para as mulleres, para defender as pensións públicas e o seu verdadeiro poder adquisitivo, para rematar os abusos da patronal e recuperar os salarios, para frear as políticas de recorte contra a xente desempregada, para acabar coa privatización dos servicios públicos, para impedir o retroceso nas liberdades e dereitos fundamentais. Por iso dicimos hoxe que ningún paso atrás, que siga a movilización, ánimo e adiante!